Boa tarde. Estou alegre e non estou preñada. Lectura del Génesis. A la mujer dijo: multiplicaré en gran manera los dolores en tus preñeces. Con dolor darás a luz los hijos, y tu deseo será para tu marido, y él se enseñoreará de ti. Póstuma. Filla, deixoche esta nota por se algún día das en existir. Lembra que has de arrincar do peito todas as santas e mámoas do recordo, e camiñar, gabear coas mans e os peitos sobre o peirao inconcluso do privilexio, o maldición noxenta, de seres como aquel outra que morreu do noso sexo en má pedreira. Somos carne de útero, produto dun ventre que xestou e pariu. Porén, a pesar de ser o comezo da camiñada, isto non gusta a certa parte do canon literario. Os señores rexeitan todo aquilo que teña que ver con sangue menstrual, violencia obstetricia, partos, maternidade. Teñen interese na concepción. Aí, nesa marxinalidade dunha realidade vital, situámonos, nomeámonos. Agora é o momento de centralizarnos. Nin coa mísera desculpa de che mellorar a vida escoitarás de min xa máis unha mentira. Se aborrezo tal estilo, a túa nobreza, e penosa cha ser por veces, ampárate solidario do humano. Guerreiro forte da envexa, afaste de ti os mesquiños de espírito, cariño. Xela Arias, muller homenaxeada nestas letras galegas, escribiu estes versos en Darío Diario. Unha obra que, a pesar da súa evidente calidade e do tratamento da maternidade desde un punto de vista totalmente desmitificador, ficou á marxe do canon. Ela, entre outras, innovou nas gabias da literatura, construindo o lirismo destructivo de patróns. Marilar Aleixandre escribiu nun número de Grial o que sigue: o embarazo, a maternidade, non foron tradicionalmente materia literaria e menos materia poética. Como di Carmen Riera, de todas as viaxes existentes, é precisamente a viaxe cara a vida, o embarazo, a menos literaria, a menos cantada na poesía. Un análise das razóns desta ausencia excede o propósito destas liñas, aínda que, sen dúbida, a predominancia do falante lírico masculino debe ser unha delas, así como unha identificación da muller como obxecto máis que suxeito do poema, e principalmente obxecto de desexo, rapaza, doncela, carácter ideal que perdería co embarazo e a maternidade. Xela Arias tamén dixo: nunha entrezona da miña barriga había un rato pequeniño que ollábamos só nas pantallas do doutor. Non había texto posible, rei, que o escribise, incapaz de anotar o sentimento no instante, sabes? E que contigo era xa aquel o poema enorme. Hoxe, para comezar esta segunda sesión das xornadas Literatura nas Marxes, a creación da lendo canon, temos connosco a Malores Villanueva Gesteira, que naceu en Xesteira, no concello de Cotobade, no ano 1982. Malores é mestra, editora e crítica literaria. Doutorouse en Filoloxía Galega na Universidade de Santiago de Compostela, coa tese a Editorial Galaxia, Proxecto Trayectoria 1950-1963. Como investigadora, está especializada en sociolingüística e historia da lingua. Ten publicado artigos en revistas como Grial, Madrigal ou no Boletín da Real Academia Galega. Gañou premios como Premios Novos Investigadores, Humanidade e Ciencias Sociais e o Antón Fraguas de Investigación. É autora de diversos libros, entre os que podemos destacar este que hoxe aquí nos acompaña, Antonio Fraguas, Mestre da Memoria, unha biografía escrita cunha pluma áxil e con enorme detalle sobre o homenaxeado nas letras galegas do ano 2019. Ademais, colaborou con iniciativas como o Festival Virtual do Libro Galego, cun relatorio chamado de como en 1920 naceu o Novo Mundo, no que afundou en diferentes membros da xeración Nós. Hoxe témola connosco para que nos faga aquí unha breve e sintética e panorámica da maternidade na nosa literatura ao longo de todas esas obras que se foron xestando na nosa historia literaria até chegar un pouco aos tempos máis ou menos actuais até os anos 90. Sen máis, pois, doulle a palabra a Malores Villanueva. Moitísimas grazas, boa tarde, amigos e amigas. En primeiro lugar, quero manifestar o meu profundo agradecemento a Daniel Chapela
por convidarme a estas xornadas, as primeiras presenciais despois de tanto tempo. É unha emoción enorme volver a mirarnos os ollos sen pantallas de por medio e agradecerlle o esforzo que é levar adiante unhas xornadas marcadas pola tensión dos perímetros, dos aforos, así que parabéns porque isto teña lugar. Cando me propuxo o tema, nun primeiro momento pensamos en que a maternidade realmente no período no que se trata é a partir dos anos 80, 90 e, por suposto, na actualidade, pero con moi bo criterio as ponencias que veñen a continuación, a mesa redonda, pois hai autoras como Marga Tojo, como Ima López Silva, que teñen obras sobre a maternidade. Polo tanto, o que me propuxeron é facer un pouco de teloneira, é dicir, como chegamos a que Xela Arias publique Darío a Diario, a que Ima López Silva publique Maternosofía ou Marga Tojo. E o primeiro que un observa é que as mulleres, antes de reivindicar a maternidade, tiveronse que reivindicar como escritoras. Na literatura, igual que nas demais esferas públicas, a muller non ten unha presenza destacada ata o século XX. Ben é certo que hai nomes con anterioridade e algúns ben significativos, pero son figuras excepcionais nos dous sentidos da palabra. O primeiro nome lévanos ao século XVI, a Isabel de Castro e Andrade, a condesa de Altamira, a primeira muller escritora en galego, poeta renacentista, da que só conservamos un poema. Logo chegaríamos ao século XVIII, Francisca de Isla e Losada, unha muller que tiña unha gran formación e que era coñecida pola súa intelixencia na vida intelectual de Compostela. A pesar da importancia destas mulleres, moitas veces nin as estudamos. A quen sí estudamos é xa a Rosalía de Castro e temos que agardar ata o século XIX. Quizáis porque Rosalía de Castro é a poeta, o noso mascarón de proa da literatura, pero tamén é unha muller que reclamou ser escritora e ser considerada escritora. Varios dos seus textos deixa claro o seu pensamento e inesquecibles son moitos dos seus versos, como aqueles de Follas Novas iniciais que dicía: daquelas que cantan as pombas e as flores, todos din que teñen alma de muller, pois eu que nas canto, virxe da paloma, ai de que a terei. Rosalía non deixou nunca de reivindicar a súa faceta de escritora. Fixo no ano 1858 en Lieders: yo soy libre, nada puede contener la marcha de mis pensamientos y ellos son la ley que rige mi destino. Solo cantos de independencia y libertad han balbucido mis labios. Proclámase libre sabendo que as mulleres da súa época non o son. Unha muller que escribe non estaba ben vista e desa realidade é consciente Rosalía cando lle dedica Cantares Gallegos a Cecilia Volde Faber por ser muller e autora de novelas. Esa sororidade reflíctese con outras autoras as que vai considerar ao longo de toda a súa obra. Na escrita en castelán aparece a mesma reivindicación na presenza da muller na literatura. Así o fai no prólogo da súa primeira novela, La hija del mar, onde di que aínda non lle é permitido ás mulleres escribir o que senten e o que pensan. En Flavio, ou en El caballero de las botas azules, tamén aparecen reflexións nese mesmo sentido, aínda que se hai un texto
dedicado ás dificultades que sofren as mulleres escritoras, ese Las literatas, a Carta Eduarda, que di que para as mulleres hai moitos prexuizos, ser consideradas bachilleras, pensar como lle pasou a ela que as súas obras están escritas polo seu home, verso, prosa, bueno o malo, todo é suyo, pero sobre todo lo que les parece menos malo, y no hai principiante de poeta ni hombre sesudo que non lo afirme. Iso é o que sentía Rosalía, que foi moi consciente desa problemática de ser escritora no século XIX. E nada mudou significativamente despois de Rosalía. No século XIX temos outras mulleres como Avelina Valladares ou Marcelina Soto, das que sí sabemos dos seus irmáns, de Marcial Valladares, de Manuel Soto, que son grandes nomes do rexurdimento, pero delas, pese a ter escrito, pois, pese a ter unha gran formación, ademais, e pese a empregar o galego, como Avelina Valladares nalgúns dos seus poemas, pouco ou nada sabemos. O xénero lírico tamén interesou a Filomena Dato Muruais, a autora de Follatos, no que fai unha defensa das mulleres e di: «Homes ca muller culpades dos crimes que cometedes e decís que das desgracias sempre son causa as mulleres. Pois si por elas pecades, a culpa non lle botedes, que nunca o sol tivo culpas de quen o mire cegue». Filomena Dato, ao igual que Rosalía, foi feminista no século XIX e, ademais, reivindica algo fundamental, o ensino para as mulleres. O entendemento dos homes con coidado se cultiva, e coas que todos reciben da instrucción luz diviña, e cecais de cada 1000 un tan solo se ilumina, namentres que das mulleres son moi poucas instruídas e as que reciben luz como a claros soles brillan. Fronte ás reivindicacións de Filomena Dato, outra escritora fundamental das nosas letras, quizáis máis coñecida, é Francisca Herrera, máis coñecida porque lle dedicaron, entre outras cousas, o Día das Letras Galegas, e, ademais, porque vai máis alá da poesía, escribe narrativa e ensaio. Participa nas tertulias onde é considerada unha muller culta e alcúmana la letrada, que non deixa de levar unha boa carga de sorna. Tamén Molière, non? Ten unha obra que se chama As mulleres sabias. Desta época tamén son autoras vinculadas ao teatro Carmen Prieto Rouco ou Herminia Fariña Cobián. A ditadura supuxo un gran retroceso para a muller que perpetúa a desigualdade e realmente, aínda que foi progresiva a incorporación da muller á literatura, neste caso a literatura galega, realmente vai ser a democracia a que vai posibilitar a evolución da literatura galega e o acceso da muller. María Mariño, Pura Vázquez, Luz Pozo, María do Carmen Krukenberg, que cultivan fundamentalmente a poesía, a xeración seguinte, Xoana Torres ou María Xosé Queizán, van cultivar todos os xéneros, xa antes, nos anos 60, 70, neses anos xa finais da dictadura. Se ven, como dicía antes, ata a xeración dos 80, é onde se produce un despegue do movemento feminista, unha apertura temática, unha apertura estilística. A finais dos 70, unha pequena minoría avanzada, protagonizada por mulleres da xeración dos 80, pero encabezada por unha muller da xeración anterior, que é María Xosé Queizán, conformará ese grupo impulsor do feminismo independente que se aglutina arredor da revista Festa da Palabra Silenciada, que comeza no ano 83 e que vai influir en todas as autoras. Ben, cal é, polo tanto, a visión da maternidade
durante todo este século, porque realmente foron poucos nomes e abarcamos un século, ou máis dun século incluso, non? Porque partimos do 16 con eses nomes. Ben, claro, as mulleres hai poucas e falaron pouco nesa época da maternidade. Unha das características atribuídas ás mulleres é a procreación, pero nesta época como un feito biolóxico que non interesaba demasiado os escritores. A muller eralle propio o ámbito doméstico, a crianza dos fillos, e o home ocupaba o centro. E tamén nas obras literarias vai acontecer o mesmo. Os homes son os que ocupan, na maior parte das obras, o centro, e as mulleres van ser moi subsidiarias. Fronte a todas as teorías misóxinas, o certo é que tamén comezaron a alzarse voces que, sen ser feministas, pois procuraron posturas máis igualitarias e, sin dúbida, pois, como sabemos, a proclamación da Segunda República e o debate parlamentario polo voto da muller e que se conseguiu, ademais, foi un cambio moi significativo, pero claro, pouco durou. Polo tanto, coa imposición do fascismo, o sistema patriarcal volve a impoñer á muller ese papel subsidiario. E durante este tempo a maternidade está asociada pois a arquetipos extremos, ou é a nai amantísima, a nai que se preocupa polos fillos por riba de calquera cousa, ou tamén temos nais despiadadas. Pero en poucas ocasións esa temática ocupa o centro. Hai grandes novelas sobre moitos temas nesta época, xa non falo só na literatura galega, falo en todas as literaturas, pero moi poucas sobre a maternidade. Quizáis porque os homes non paren e, polo tanto, non é significativo, non? Virginia Woolf ten a anécdota, non, de que ela vai ao Museo Británico, á biblioteca, e busca pois a palabra nas fichas a palabra muller e di que todo o que atopa está escrito de man de homes, non? O que falábamos antes, que as mulleres non tomaron a escrita pois de maneira significativa e, polo tanto, son os homes os que nos escribiron e tamén nos escribiron na maternidade. Rosalía, por exemplo, ten 3 poemas nos que fala da maternidade, pero non é a maternidade dela, é unha maternidade desas mulleres coas que ela se solidariza, as que ela lles pon voz, esas mulleres pobres, esas mulleres viúvas de vivos, e di: ora, meu meniño, ora, quen vos dá de dar a teta se túa nai vai no muiño e teu pai na leña seca? Ou outro que di: os meus meniños estarán xa despertos. Ai, que o verme chegar tan maltratada, chorosa, sin alento e ensangrentada, daranense a frinxir mal pocadiños pola súa nai malfada. E o terceiro é un que se titula Sin niño e que compara pois a familia con unha familia de paxaros, cunha pomba. Soa a que seguen as pobres crías sedentas e cansadas, sin que alimento atope para darlles na bicada. Ai, pobre pomba, un tempo tan querida e tan branca, onde vai o teu brillo, o teu amor onde anda? Son as referencias que hai aos fillos, á maternidade, na voz pois desas mulleres que se ven maltratadas pola vida e, polo tanto, pois tamén teñen unha crianza difícil. Na obra poética en galego, o tratamento da maternidade parece redundar niso, non? Na carga que supón
para a muller que se ten que encargar da familia, de sair adiante, dos traballos, en moitos casos tamén do que conleva quedar soa ante a emigración, non? Dos homes. En Rosalía atopamos iso. Nas tres novelas de Francisca Herrera, da que antes falaba, comparten en xeral un marcado carácter rural e unha identificación da muller coa nai, independentemente se son fillos ou non. A muller é nai por natureza. En Nébeda alternanse os espazos urbanos cos aldeáns como escenario dunha historia amorosa frustrada en que as protagonistas sofren en silencio un fracaso amoroso e acaban renunciando á felicidade. A pobre orfa Amparo é acollida nunha familia burguesa que a coida, e ten amores cun membro da familia que nese momento estudaba Dereito. Ante a diferencia social, impiden ese amor, a él mándano a estudar fora e anos despois, cando xa é un xuíz, el casa con outra muller e recibe unha visita dunha campesiña que ven cunha nena, que a nena é Nébeda, o título da novela, e a filla de Amparo e del. O xuíz coida con moito cariño esa nena, aínda que non viven xuntos, e ten unha nova filla. E as dúas irmás vanse relacionar, quérense moito, ata que un día o mozo de Nébeda entra no cuarto da irmá. Nébeda, que presenza o que acontece, séntese traizoada e retírase a facer obra social, renunciando a ese amor. Herrera vai identificar a maternidade coa muller nese aspecto de que, aínda que non sexan fillos biolóxicos, unha muller faise cargo dun neno ou dunha nena dunha maneira natural. Logo ten outras dúas noveliñas, Hai alma de Mingos e Martes de Antroido, que tratan ideas moi similares do sacrificio amoroso da muller. O que hai detrás, lóxicamente, son as ideas da autora que segue as súas propias concepcións morais e sociais e dibuxa unhas mulleres moi idealizadas que son un compendio de virtudes, que son abnegadas, nais aínda sen selo, coidadoras, e o mesmo acontece na súa obra poética. A súa concepción da muller está descrita tamén no primeiro ensaio de creación feminina en galego que asina no número 6 da revista Nós e que leva por título A muller galega. Aí deixa claro que a súa é unha visión tradicional, patriarcal e fondamente marcada polo cristianismo. Francisca Herrera, de feito, nese ensaio, non comprende que as mulleres estén loitando polo voto ou por o traballo fora da casa e ela entende que o que lle é propio a unha muller é estar na casa, estar ao coidado da súa familia e, polo tanto, o que vos dicía, esas novelas reflicten ben ese pensamento que ela tiña e que vai desenvolver, por exemplo, nese artigo. En ese sentido, as mulleres que escriben en galego nesta época, que son ben poucas, tampouco se diferencian moito dos homes que escriben nesa época en galego. A primeira novela en galego, como sabedes, é Maxina ou a filla espúrea, do ano 1880, de Marcial Valladares. Eu creo que a historia de Maxina é máis coñecida, é a historia de Otilia, que é unha rapaza que é violada nun baile de máscaras, queda embarazada e ao pertencer a unha familia fidalga, para que non se vexa prexudicada, van parir
neste caso na casa duns labradores, que finalmente quedan con Maxina, non? Ata que falecen. De Otilia, realmente, eu que volvín a reler a novela dende a facultade, non a lera, pois Otilia non expresa case sentimentos, nin no momento en que deixa a súa nena ao cuidado dos labradores, nin despois, non hai a percepción dela. O que si sabemos despois é que sofre unha enfermidade mental e claro, podemos pensar que, lóxicamente, ese episodio de ter que renunciar á súa filla e a propia violación, por suposto, pois fai que arruinasen a súa vida e que se desatase, non? Pois ese cadro que despois vemos, pero en ningún momento pois hai algo na prosa que o una. E realmente, por exemplo, o momento en que deixan a nena na casa dos labradores, cando volves a ler, é un momento frío, non? Donde ninguén se pon na voz de Otilia. Unha historia semellante, aínda que máis complexa, sería A Cruz do Salgueiro, de Xesús Rodríguez López, que é unha novela de costumes, tamén unha rapaza de aldea que queda embarazada. No momento en que queda embarazada, pois é abandonada. É unha historia que en realidade de moito máis enredo, moito máis complexa que Maxina, pero vai nesa mesma idea de a muller que queda embarazada. Neste caso, como non é unha muller fidalga, é unha muller que pertence a unha clase social baixa, pois nese caso queda coa rapaza, que é o que realmente e seguramente pasaba en moitos casos na realidade. E, curiosamente, tamén unha das protagonistas vai ser internada nun manicomio, non? É dicir, que logo vaise desenvolver o mesmo trauma e vai dar a que Dolores, neste caso, unha das protagonistas, pois tamén sufra un cadro similar ao de Maxina. Tamén en moitas ocasións nestas novelas pois aparece o incesto, que é algo recorrente, non? E que tamén está na prosa pois de Emilia Pardo Bazán, por exemplo, quizáis das máis coñecidas en Los Pazos de Ulloa, non? E tamén en Rosalía, en La hija del mar, o incesto aparece unha ameaza constante como temas destas novelas. E se as escritoras como Francisca Herrera non profundizaron no tema, quizáis o mellor tamén para non quedar sinaladas, ou Rosalía, se repasamos os escritores, pois o panorama non muda moito. Por exemplo, en Otero Pedrallo as mulleres son case que todas secundarias. Camiño Noia afirma que nin tan siquera son personaxes, están ali case como un decorado, e estarían por unha banda as fidalgas, que sométense a esa linaxe que teñen, as mulleres traballadoras, caracterizadas máis pola idade, polo aspecto físico, e as estranxeiras, que tamén aparecen na obra de Otero Pedrallo, Castelao, pois, se pensamos, representa arquetipos con unha clara simpatía polas mulleres das clases máis traballadoras ou máis humildes do rural. Pensemos na Marquesiña, que todos temos en mente, na señora Sinforosa, mentres que hai unha crítica pois ás mulleres da burguesía, non? Tamén, no seu caso, pois aparece unha muller que educa, que cría, e está presente pois o retrato da sociedade patriarcal. Outro autor de referencia no que podemos pensar, porque seguramente todos e todas temos obras na cabeza que lemos, Cunqueiro, pois máis do mesmo, é un caso máis de tradición patriarcal levada á literatura,
Os seus personaxes femininos son intrascendentes, sempre nun segundo plano, sempre recreando os papéis de nais, de esposas, de irmás, de amantes. E ao igual que acontece con Castelao, a muller normalmente, a muller rural, aparece con retratos positivos. Só hai algunha excepción, como pode ser nos relatos dos outros feirantes, que a tía Remedios e Rosa Martiño sí que son donas de si mesmas e sí que elas, por exemplo, van emigrar, marchan a Buenos Aires, onde fan fortuna e sona. Son, digamos, as únicas mulleres que rachan un pouco con eses roles. Un aspecto curioso en Cunqueiro é que recorre a imaxes soñadas da esposa e das mulleres moi idealizadas que rexeitan ter relacións carnais, como se para Cunqueiro existise unha oposición entre amor, a maternidade e o sexo, non? Incluso hai un artigo que se titula Canto de cuerpo e alma, onde define o amor como algo poético, como algo misterioso. E se lemos a peza teatral A noite vai como un río, a protagonista, que é Dona Inés, que é unha muller solteira, moi fermosa, moi delicada, defende tamén esa idea do amor imaginario, espiritual, fronte a un amor carnal. E ela, pois, ten na súa imaginación esa idea do esposo idealizado, o que lle envía cartas que non, claro, non responde, e quere ter un esposo para amalo, pero négase a ter relacións sexuais e di, atormentada, como pode unha muller deixarse usar por un home. Nin tan sequera en soños se entrega a ese home, aínda que lle gustaría ser nai, non? É unha contradición, e así Cunqueiro sitúa ese debate entre amor-sexo real e irreal, e unha das curiosidades, non? Por contar algunha dentro das obras de Cunqueiro. Si volvemos neste periplo, non? Polas obras, que poderían ser moitas máis, non? Si volvemos á voz dunha muller, eu escollín a Xoana Torres, o seu Adiós María, que do ano 71, que é unha historia da emigración. Non sei se fago un breve resumo do argumento, non? Os pais de María ou Masha emigran a Francia e ela, con 15 anos, queda a fronte dunha familia de 5 membros. Están os avós, está un irmán que aínda é bebé e está un irmán maior que se presenta cunha persoa totalmente despreocupada. El non ten que preocuparse das cousas da casa nin da intendencia familiar, e presentase como un vividor, unha persoa que non atende á situación que están vivindo. Anteriormente, ela sofre tamén a emigración do campo á cidade. E claro, María ou Masha vive nunha familia marcada pola precariedade, os pais quedan no paro, teñen que marchar a Francia, e móstranos unha nena orfa, de alguna maneira está orfa en vida porque os seus pais non están, e ten que asumir unha maternidade que non é súa, pero que lle ven imposta, porque ela é a que queda a cargo dese bebé que deixan os seus pais, e tamén a cargo das persoas maiores. E claro, ela pregúntase, non? Por que ela, non sendo a maior, ten que facerse cargo desa situación e desa responsabilidade no fogar. Ela, a diferencia das novelas, por exemplo, de Francisco Herrera, das que falábamos antes, non se entrega con resignación cristiá á situación,
Ser nai é algo que non desexa, non lle corresponde con 15 anos e, ademais, é moi consciente do que iso supón, das renuncias que supón, as renuncias á educación, á posibilidade de seguir estudando para ter un traballo, en algún momento soña de secretaria, a pasear os sábados, a comprar unha certa roupa ou acampar. E no seu interior rebélase contra esa sociedade represiva que confina as mulleres ao seu fogar, porque ela séntese confinada, porque dá igual que ela sexa moi intelixente, dá igual que ela saiba escribir moi ben, porque ten que ocuparse da súa familia. Todo o que conta, como sabedes, a novela, pois está contado dende a súa voz, é un desafogo que nos dá a perspectiva do que ela sente, do que ela vive. Tamén escribe cartas porque a sociedade impídelle falar e, polo tanto, ela exprésase a través da escritura e sofre situacións como a da avoa, que é unha señora maior, cunha mentalidade totalmente machista e que lle di nun determinado momento: debiches nacer, neno, que é mellor. E ela di: nunca me deixa en paz. Repite: o porvir é dos homes, as mulleres non pintamos nada, nada. Dime, nena, para que vas mollándote o instituto se non botas unha man na casa con tanta historia? Ti sempre preferiches as causas raras. Esta nena responde e hai que ver o que di, que xa non sabe que contestarlle. Esta nena tan caprichosa que quere comprender as eclipses do sol. As mulleres non lles é permitido saber, está mal visto, xa o dicía ao principio, cando vos comentaba ese pseudónimo, bueno, ese alcume que tiña Francisca Herrera, non? De la letrada, con sorna, claro. No obstante, aquí, mentres temos esa aboa que ten unha mentalidade totalmente patriarcal e que reproduce, non? Esa sociedade machista, a nai da protagonista, de Masha ou de María, si decidiu marchar. Ela non queda a esperar o regreso do seu home que emigra a Francia. Ela deixa os fillos atrás e decide non agardar. E ese é un cambio importante, aínda que ese cambio importante implica que a súa filla, neste caso a súa filla mediana, pois teña que asumir unha situación que non lle é propia, que non lle corresponde, que é a de ser nai con 15 anos, non? E ocuparse de todo o que iso significa. Hai unha escena moi significativa que é cando van á estación de tren a despedirse, que María, non? Ou Masha espera que súa nai voltee a mirada e que lle dedique unha última mirada, e a súa nai non o fai. Ela, claro, pregúntase e queda con ese remorso de por que súa nai non o fai. Seguramente, pois, podemos pensar que por remordementos non mira a súa filla, pero en todo caso ela decide subir o tren e marchar. As mulleres de Xoana Torres pois non son planas, son mulleres que viven, que se atopan perdidas en laberintos de xénero, que teñen forza tamén na súa poesía, onde tamén presenta a herdanza materna, co leite como vínculo entre as avoas e as netas. A partir esta obra é de 1971, a partir de 1975, especialmente xa dende os anos 80, aumentou de maneira moi significativa a presenza de escritoras dentro da literatura galega, aínda que
lía unha das entrevistas que lle fixeron a Xela Arias daquela pola publicación de algún libro e ela dicía onde están as mulleres que as conto cos dedos dunha man, non? Ela mesma, naquel momento que xa non é este do que estamos a falar, pois botaba en falta as voces femininas, non? Para canto máis pois neste século e pico que estamos abarcando. Pero é certo que a partir dese momento, pois a muller tivo máis presenza na vida pública, asumiu todos os xéneros, porque ata tamén durante moito tempo a poesía parecía o xénero das mulleres e renovaron con novas perspectivas pois tamén as experiencias persoais que teñen. Non sei como vou de tempo, xa estou case, non? Ben, neste percorrido, non? Que, bueno, en 45 minutos un percorrido de tanto tempo é moi difícil e inabarcable, pero unha cultura androcentrista non pode permitirse mirar para un acto que só desenvolven as mulleres, que é a xestación, o parto, a lactancia, as expectativas, a conciliación, o autocoidado, o medo, a reconstrucción da parella. Polo tanto, nesta época da que me convidaron a falar, pois esa visión impide que haxa un tratamento da maternidade ou das maternidades, porque en realidade hai moitas maternidades, hai tantas maternidades como mulleres, non? Pois o panorama que eu podo debuxar nestes anterior, non, aos anos o ano 75 neste caso, porque agora van falar a partir dos 80, pois é iso, unha cultura androcentrista onde a muller ten moi pouco peso como escritora e, polo tanto, non imos atopar moitos casos de mulleres falando da maternidade e os homes, pois, en menor medida. A partir dos anos 80, pois sí, hai xa pois moita literatura, como a que dicía Daniel, sobre iso, e fundamentalmente Darío a diario, de Xela Arias, pois marca esa visión tan diferente que rompe tantos clichés sobre a maternidade, porque o que temos ata agora son todo clichés, estereotipos dun tipo de maternidade que non fala do proceso, non? Nin como se sinten as mulleres dende a súa voz, a excepción, pois iso da propia Xoana Torres. Bueno, eu creo que xa pasaron os 45 minutos que me deu Daniel Chapela e podemos, non sei, como quere que haxa un debate, pois deixo aquí. Abrimos entón agora unha breve quenda de preguntas por se alguén ten algunha curiosidade sobre o tema que expuxo Malores. Estou seguro que ao ser unha exposición tan sintética sempre queda algún fío do que alguén quere tirar. Entón, pois, se tedes unha pregunta é agora o momento de facela. Nada, eu só quería comentar que é moi difícil facer todo este recorrido porque son muchísimas obras e que relevo. E si estou de acordo con o que dis con respecto a Castelao, ¿no? Por exemplo, pero claro, Castelao si trata maternidade, porque trata, por exemplo, eu recordo cando foi o Congreso de Castelao, que nos estábamos estudiando, que éramos en Nova, que estábamos na facultade, ¿no? De ter rebatido moito o tema da maternidade en Castelao, ¿no? De feito, por exemplo, a Betty San Martín ten un traballo sobre os canados anceios de Dona Micaela. Sí. E, bueno, ten esas personaxes que realmente, ademais, o interesante de Castelao é que as mulleres son protagonistas fundamentais de moitos relatos de cousas. E, claro, eso pois non pasaba, non? Entón, por exemplo, aí tes esta cousa tan impresionante que era, que non recordo o nome da cidade,
a fidalga que vai vendo como os seus froitos merados e os vai metendo nos botiños de plásticos de cristal, sobre os que coñecedes, non? Entón, bueno, pois esa é unha maternidade que é, digamos, o trauma de non ser nai, non? Entón está aí. Despois estaba a outra cousa, aquela da nai, que tiña unha filla, non? Da nai que ten unha filla de solteira e que a filla di agora ela é a miña nai, non? O sea, si hai, e realmente, claro, trata a sociedade patriarcal, trata a sociedade do seu tempo, era o que había, e que non había. Curioso que hoxe en día haxa escritores que siguen tratando a maternidade desa maneira, non? Que iso é o caso. E depois, por exemplo, hai un relato que casi ninguén coñece do Otero Pedrallo, porque foi publicado nunha colección Castrelos, o Marutalle, que é impresionante, que ese personaxe cambia absolutamente todo, non sei se é, vamos, ese personaxe para ler hoxe, non sei se ese libro para editar hoxe, porque aí realmente están mudados todos os roles de xénero, é unha cousa que é impresionante, e foi Otero, non? E tamén tiña, é certo que tamén tiña personaxes femininas interesantes, por exemplo, a Mauratia, non? Que dá título ao segundo libro, a segunda parte dos Camiños da Vida, e se te fixas, bueno, pois ela non é a nai, porque, bueno, pero está aí esa nai delicada, non? A nai de Adrián Solovio, non? E, bueno, perdón, de Paio Sotelo. Entón, bueno, é interesante, pero é moi difícil tratar isto. A mí o que me chama a atención non é que nesa altura a maternidade sexa así, tratada nos libros. A mí o que me chama a atención é que hoxe en día xente que sigue tratando así a maternidade. E, vamos, en moitas novelas que vemos actualmente, non? E casi sempre son homens, hai que dicir. E, bueno, só quería decir iso, chamar a atención sobre o relato do Marutalle, que é difícil de atopar. Que o último, ademais, que publica. Sí, no ano 74, publica ese Marutalle. Sí, claro, aquí era máis en xeral, non? Que efectivamente son estereotipos, non? Creo que das mulleres que como se representan, lóxicamente, en moitos casos con características positivas, claro, pero que non se profundiza, digamos, máis alá nesa psicoloxía das mulleres, pero que ti dice propio... Se te fixas, porque o Otero realmente tampouco profundiza moito, porque o que quere é historiar a historia de Galicia. Entón, así hai mulleres que escapan aí, que son moi interesantes. Sí, estou totalmente de acordo, non? De que o que pasa é que, bueno, na maior parte da súa obra non teñen ese protagonismo que efectivamente ten no Marutalle. E claro, o que falta é que non escriben mulleres. Claro, por iso empecé polas mulleres que escribiron, que claro, son 4. Pero son tan tradicionais, porque Francisca é tremenda, non? Porque claro, Xoana Torres é outra cousa. Claro, por iso... Aí empeza, digamos, ese punto de inflexión, non? E, por suposto, logo, como tamén dixe María Xosé Queizán, o que pasa é que xa empeza a publicar ese tipo de novelas despois da época que a min me corresponde, pero, por suposto, aí, porque a novela que ten na época que a min me corresponde non trata que a orella no burato, non trata ese tema, non? Pero despois, claro, é un referente, non? No tratamento da muller e, por suposto, como dicen na revista. Pero antes, claro, temos o que se espera que teñamos, non? Ata Xoana Torres que fai ese cambio, pois tampouco podíamos esperar o mellor. Claro, Rosalía tamén lle dedica a flor a mi madre, pero claro, Sí. é outro tipo, é outra visión, non? Realmente así... Non era tema. Claro, non era tema, pero non é na literatura universal, ou seja, chegou antes, porque aquí ainda por riba tuvemos o atraso dos 40 anos de dictadura, non? Chegou antes, pero non hai, claro, cando preparaba esta ponencia, lía e digo, claro, non hai grandes novelas sobre a maternidade ata o século XIX ou anteriormente, pois hai novelas de viaxes, hai novelas de aventuras, hai novelas de guerra, hai novelas de accións ou de sucesos nos que intervían os homes e que vivían os homes, é dicir, porque hai novelas da guerra porque os homes iban á guerra, hai novelas de viaxes porque
pois facían esas viaxes, non? Pero non, claro, a maternidade é algo que sí que pasa nos libros, pero sin máis. De feito, cando saiu Daría Diario, si ela estaba enfadada, porque o seu libro non tivera a acollida que la esperaba, porque naquele momento tampouco a maternidade era un tema. E mira xa que momento era. Naquele momento non era, había outras cousas importantes, digamos. Claro. E xa estamos falando de que época, non? Moito, de hai 26 anos, 20, creo que máis ou menos, non? 26 anos. Aínda nos queda moito, non? Entón, claro, efectivamente, pois, nesta época temos o que é de agardar que teñamos, non? Con pequenas así destelos e pequenos momentos ou obras que efectivamente marcan inflexión, pero é o que tocaba. Non sei se alguén ten algunha pregunta, algún comentario máis para intervir. Pois moitísimas grazas, Daniel. Foi un gusto estar aquí, reler, que me obrigaras a reler obras que xa tiña esquecidas e compartilas con todos vos neste anaquiño de tempo que tivemos. Parabéns novamente por estas xornadas. Grazas.